Ola, o meu nome é Mari Carme García e eu tamén formei parte do Instituto da Lingua Galega. De feito, estive alí case 10 anos, entre o 1992 e o 2001, aínda que non de maneira exclusiva nin continua, senón compatibilizado con outras actividades. Foron 10 anos moi produtivos laboralmente e familiarmente foron 2 anos tamén moi positivos. De todo ese período destacaría agora mesmo 3 cousas. Primeiro, a convivencia cos estranxeiros durante os cursos de verán para estranxeiros, os cursos de galego, as excursións que facíamos co profesorado do ILGA, da que destaco unha especialmente, que foi as Médulas de León, que fora todo un éxito, e, por supostísimo, as foliadas que facíamos na casa de Antón Santamarina, nas que el tocaba a gaita e os bolseiros, os seus colaboradores, cantábamos cantareas populares. Antón preparáranos unhas fotocopias en formato de libro pequeniño nas que nos recollía as letras desas cancións para que as aprendésemos todas e non tivésemos problemas. E acompañábamos esta foliada co compango imprescindible en calquera reunión que se celebre en Galicia. En fin, que parabéns, moitos parabéns para o Instituto da Lingua Galega, unha institución que sabe modernizarse con anos e que non se lle notan os 50 que leva en riba. Moitas grazas por darnos a oportunidade de participar nesta celebración e de compartir convosco este aniversario. Parabéns.